Elas, as mulleres, as porteadoras do mundo, coa vida na cabeza. Descalzas por montes e ríos, con auga, coa xeada e a quentura do sol. Nas terras galegas da Costa do Morte. O Monte Pindo, sagrado territorio do mundo simbólico, foi tamén ese espazo de traballo, de camiñar continuado. O pedregallo abría camiños para as vilas máis farturentas. Sempre andando, pola montaña, os mercados de Muros, de Cee, de Corcubión, de Fisterra, do Pindo, permitían ingresos imprescindíveis na economía familiar. A fotógrafa Ruth Matilda Andersson deixou a pegada, coa súa cámara, deste traballo, cando ela estivo por terras de Galiza a principios do século XX. Mais a testemuña viva de Olimpia, de Marisa, a madriña, e de a outra Marisa, a filla de Olimpia, son algunhas das voces dese coro inmenso de mulleres, con homes case que sempre ausentes no mar ou na emigración. Mulleres que construíron e constrúen vida co seu traballo, co seu camiñar día a día levando o mundo na cabeza. Nacín en Canedo. Sí. O 4 de marzo de 34. Nací, éramos seis irmáns e traballábamos despois da escola. Eu fun á escola desde hasta 11 anos e despois fun á costura a aprender a mandar. E despois da costura, pois a traballar. Había moita terra para traballar, había vacas, porcos, e había becerros das vacas, e tiñamos catro ou cinco vacas, e traballábamos moito alí. Miña nai e miña avoa, que estaba alí na casa. Miña avoa Calicha era unha persona extraordinariamente lúcida. Tamén miña avoa de Canedo, o sea, eu tuve un moi, vamos a ver, para min miñas avoas representaron tanto unha como a outra, son dous piares fundamentais na miña vida. Por distintos motivos, porque elas eran diferentes, evidentemente, pero as dúas eran mulleres de carácter. E sempre soubo que tiña que pagar se quería cobrar. E para ela, digamos que a aspiración maior era ser independente económicamente. E claro, unha pensión daquela, unha pensión de xubilación, era unha independencia económica maior da que ela tiña traballando, porque realmente había que xuntar para pagar a agraria, había que xuntar para comer, había que xuntar para todo, e eran, claro, era unha vida en precario, bastante en precario, non? E a xente que cobraba unha pensión de xubilación, nese sentido tiña unha independencia económica maior. Entonces, elas calculaban máis ou menos cando tiñan que empezar a cotizar para poder acceder á pensión. Acórdome, estábamos na eira onde temos a cabaceira, e unha eira era do grande, facíanse alí os palleiros e había unha eira de pedra que está alí, e un suleiro, e alí mañábase o pan e os garbanzos, as aveas e todo, mallábase alí. E dentro riba da cabaceira, a cabaceira está unha repisa, e arriba estaba a cabaceira, e embaixo estábamos alí, os rapaces. Mirando uns os coches que ían pola carretera, porque nós nunca víramos os coches. Eu fun os únicos coches, os primeiros que vin ian pola carretera. Agora non se ve a carretera porque está hai casas e árboles e todo pero daquela víase todo porque estaba a agra estaba aberta, todo víase todo. E os coches iñan cunhas bandeiras pola carretera, cunhas bandeiras e con homes, porque debía ser algún camión, agora non o sei ben, pero acórdome deso. Nos foi a primeira vez que vimos os coches. E acórdome doutra cousa aínda. Miña irmán Josefina, que me levaba a min 3 anos, eu tiña 2 anos e ela tiña 5, e eu calceime, saquei os socos, que tiñamos uns socos, e por os poñer outra vez, non fun capaz, púxenos de revés, eran, puxen dos, e non fun capaz de por da outra maneira, nin fun capaz de os amollotar, nin Josefina tampouco non fun capaz. Ela tiña 5 anos e era como a min. Olimpia, ti tesme contado que na casa tiñas libros Sí. e leías. Moitos. Eh? E de onde viñan esos libros? De meu pai e meu avó. E te lembras de algún? Ten un que era da Revolución Rusa e outro que era da historia dun penal de aquí de España, pero era feito na Argentina, un autor que chamábase Eduardo Sogamois ou unha cousa así. Tengo la vista trubada de mirar para la mare, como si la mar tuviera cositas para me dar. Tiñamos o baile aí na perexa, había un baile os domingos que se había que pasar unha peseta para ir ao... E eso, éramos rapaces daquela, e xa os conocía, pero despois fui a festa dos Remedios en Lira e fomos á festa, íbase a andar hasta Lira e volvíamos de volta a andar outra vez desde Lira. E alí foi a primeira vez que fomos mozos daquela. Eu tiña 16 anos e el tiña 19. Viemos xuntos desde Lira hasta Canedo a andar. E desde aquel día hasta que nos casamos, dali desde había 8 anos, fomos sempre mozos desde aquela. Como se chama el? Como Pepe. Se chama? Pois ela cando vén para Vilar, miña nai, cando vén para Vilar, eu creo que sabía moi ben a que viña e a donde viña, e por que viña, non? E viña a unha casa donde realmente non había nada. O sea, non había nin chan da cociña, porque era de terra. Todo eso para min era natural. Eu era nena, eu fun unha nena que agora son capaz de analizar as carencias que tuven. Pero eu daquela non era capaz de analizar eso, fun unha nena feliz completamente. Había que contar tamén que meu pai era fillo único, fillo de solteira, e ás veces eso eu creo que xeraba determinados conflictos, non? Que eu resolvín sempre ben. E quero ser. A nivel interno, non? Non teño tampouco hoxe <laughs> ningunha historia con eso, nin con nada, non? Realmente se miro para atrás, pois eu crieime feliz neste lugar e, de feito, pois sigo sendo feliz aquí. Na terra, traballar na terra. Cando vin para aquí, miña sogra tiña tamén dúas vacas, ou ás veces tres, e tiñamos porcos, galiñas, e todo, e ela traballaba neso, porque fora do que se vivira sempre. Os pais non estaban, ou estaban no estranxeiro ou traballaban todo o día fora, e as mulleres eran as que estaban na casa, as que levaban a vida, as que levaban a vida adiante, o día a día, a casa, e máis as que estaban no terreo, as que se achaban, as que apañaban as cebolas, as que botaban os tomates, o que fora, non? As que atendían as vacas, todo eso, levaban a agra, máis levaban a casa. E tú cando empezas a ir a vender andando polo monte? Xa desde que vin para aquí, iña así a Muros vender desde aquí cargadas como machos hasta Muros, desde aquí, pola costa hasta Muros e de volta outra vez polo monte, co que tiñas, co que venderas, e se tiñas que comprar algunha cousa para a casa, pois traíala tamén. E nese tempo, pois xa tiñamos outras vacas que daban máis leite, e xa empecé a ir a ver co leite ao Pindo. Eu fun 20 anos co leite, eu corrín o Pindo todo, desde a capilla hasta Lejo do Agua, todo. Anos, 20 anos fun alí. E despois chegábase á casa, había que levar as leiteiras, as botellas e o que tiña, e despois había que ir por os terreos para traballar. Acórdaste de que me mandabas co leite cando non podías ir? Sí. E que me atendía Emilia da Pena, que me ensinaba as casas Sí. das siareiras. Levabas moito peso, eh? Moito. Levaba cebolas, repolos, todo. E as leiteiras. Cantos anos tiñas ti, Marisa, cando ibas con ela? Marisa estaba no instituto daquela, despois, cando vén Pepe enfermo da Alemania, Marisa fixera o primeiro ano de medicina. Cando Pepe se Enfermou, cando enfermou. E Pepe morreu dali había un ano e pouco, e medio ou así, cando viñera de Alemania. Eu adorei a meu pai. Adoreino. Para min meu pai era non sei, era algo superior, pero era unha imaxen construída non desde o coñecemento propio que eu tiña de meu pai, senón desde o que me contaban del, non? De construír a presencia a través dunha ausencia, porque realmente era eso que pasaba. Meu pai marchaba pola mañán, eu pois nin siquera estaba levantada, estaba fora todo o día, traballaba todo o día, cando volvía á noite, pois, bueno, eu se cadra vío e se cadra non, porque se cadra cando el chegara, nós íbamos para a cama cedo. Íbamos á plaza, a aquela plaza de Muros, Sí. vender os queixos, nos cestos de corres blancas, que me acordo eu. E papá facía aqueles cestos de corres cosidas, cosías no pote, no As cosas no había cuberto. que coselas e despois sácanse a piel e despois facíanse os restos blancos. E cando estabas en Canedo tamén ibas a Muros polo monte ou non? Sempre polo Claro. monte, que non había máis remedio. E anzar así na barca, que non había a ponte. Ida e volta, deste muro, deste se, e eu vin moitas veces porque había que comprar os repolos para plantar, e vir deste se con dous cestos de repolos na cabeza e os barcos e os sacos de todas as cousas que levara, cargada desde Cee hasta Canedo, cargadas. Levantábamos ás 5 da mañá para coller o coche do Pindo para Cee, porque senón desde o Pindo levábanos moitos cartos o coche, e levábamos, íamos hasta o Pindo, porque era mitad dos cartos. E íamos baixo da curra, e era, pois irían ás 5 da mañá, e era o cabalo, Pepe riba do cabalo, e os lados, os lados, e o cesto por riba. Era unha tramulla, bueno. E entonces alí na carretera era baixo da curra que había hai alí, aínda estarán alí uns muriños, un Muiños. Sí, bueno. E había ben unha persona alí, pero viu esa cousa na carretera ás 5 da mañán, e a muller asustou muito, asustouse moito. Entonces arrimouse así na outra cuneta e levaba tanto medo e dixo, berrou e dixo, quen sodes? Dixo a muller. Entonces Pepe, meu irmán, que era un rapaz daquela, e dixo, somos o acompañamento, dixo ela. Bueno, a muller botou, deixouse na carretera e empezou aos gritos. E dixémoslle nós, non pasa nada, muller, que somos xente, somos nós. A muller vén para xunto a nós e dixo, ai, meus fillos, Dios lo pague, que pensei que morría. No verán empezábamos alí en agosto, desde que se facía o traballo da agra todo, había que ir ao monte. 20 ou 30 carros íbamos todo o mes de agosto e setembre, todo, porque había que a valumada púñase en pilas ou en cortes ou cubertos para ter por o inverno. E despois no tema de ir ao monte, pois sí, eu levaba o carro cas vacas á ribeira, a buscar o xunco que elas apañaban, ou ao monte buscar a terra que elas apañaban, ou a todo o que se facía co carro. O sea, eu iba co carro tamén soa. Eu con 12 anos ou 13 baixaba o carro á ribeira ou axudaba a baixar o carro do monte ou a donde se fora. As coviñas é o traballo na forestal. Entonces era chamábanse as coviñas porque se plantaban pinos cando fui da reforestación, cando se plantaban pinos, pois facías unha cova e chamábase ir ás coviñas. Facías a cova para plantar, non? Para o plantón. E si se lle chamando ir ás coviñas ao traballo na forestal, quedoulle ese nome xa para sempre, ir ás coviñas. E basicamente eran mulleres, moitas mulleres as que iban ás coviñas, pois ganaron un xornal que era complementario do traballo da casa. Miña avó Caliche, miña nai non fui nunca, pero miña avó de aquí, miña avó Calicha sí que fui. E fui ás coviñas, e mais houbo un momento en que traballaban plantando e tamén traballaban limpando os niños de procesionaria, descolgando niños de procesionaria con un varal. Acórdome deso porque ela viña, bueno, viña hinchada da reacción que lle daban as cocas, e todo eso traía, ás veces traía os ollos hinchados, inda que se tapaban moito e todo. Fun para a costura de Marisa, estuve en 8 anos. Dalí a un ano que morriu Pepe, empecé xa alí. Pero daquela facíase todo na costura. E Marisa sempre tuvo, aínda ten hoxe, moitos clientes. Ían de Fisterra, de Cee, de Muros, de Louro, de Esteiro, da Serra, moita xente va na costura. Eu fixen máis de 1000 pantalóns. Desde que morriu Pepe, eu tiña que ir a malar os papeles, porque me facía falta, porque Marisa e máis Pepe, o meu fillo, como Marisa aínda estudiaba, tiñan direito a unha pensión hasta que tuveran 25 anos. E Pepe, desde que acabara os estudios. Os papeles viñan todos en alemán. Eu fun a Lariño, xunto a un alemán que había alí no faro de Lariño, e ese alemán fun moitas veces xunto a el porque iba ler as cartas pero eu non sabía o que habían. Alguén me dou unha dirección nuns avogados que había na Coruña e cheguei alí e tratáronme de maravilla, porque era unha xente como a nós, era unha xente da calle, non eran uns de riba. A min eses non me trataron nunca ben, pero eles sí. Foi un abogado que morriu, precisamente, que lle chamábanlle Carlos Cervillo. Eses abogados foron os que me fixeron todo. E eu nunca non paguei nada. Eu fun alí veces e veces alí. E alí a min tratáronme sempre de maravilla aquela xente. Salían as cousas boas, porque mira, alí na entrada tiñan un poste moi grande desas mulleres que mataron en Estados Unidos. Desas estaban, a min eso xa se abría a boca a eso, xa sabían, eran da miña clase. Entendes? Realmente aquí as expectativas que había para unha rapaza eran ou ir á costura ou ir para o terreo sachar ou estudar. Cos meus fillos, mira, hoxe Marisa ten unha carreira porque a traballou, eh? O primeiro fíxeno eu, pero o resto fixeno eles, porque traballaron moito, de todo, dos estudios e do traballo e de todo. E ten a súa carreira, a súa casa, os seus fillos, a súa vida, pero porque a traballaron moito, non a deben a ninguén. E Pepe tamén lin toneladas de libros, de historia, de todo. Bo e malo, porque tamén lin a 40 anos tamén. Mira, eu lin todos os episodios nacionales de punta arriba, todo. De Pérez Galdós. Eh? De Pérez Galdós. Sí. De que os homes realmente pois estaban fora todo o día. Que quen construía a vida o día a día eran as mulleres, non? Quen levaban a casa adiante, quen educaban os fillos, as que se ocupaban da escola, as que nos aprendían a sobrevivir no mundo no que estábamos, eran elas, claro. E estás contenta contigo? Eres feliz? Sí, estou. E agora, no tempo da seitura e do descanso, de lembrar a vida na memoria, outras mulleres novas, creadoras, colocan de novo o mundo na cabeza das mulleres, coa súa espléndida obra, obra galega que é xa patrimonio do mundo.